O xuvenil A que adestraba hoxe ven de empatar co Gondomar no Sangoñedo, un encontro que dominaron os chantadinos. Crearon numerosas ocasións de gol, pero só marcaron un no minuto 33, obra de Xende. Xa rematando o partido no 93 os visitantes empataron, levando un punto do Sangoñedo. Sí, a verdade é que visto o partido pareceume bastante injusto, porque todo o que se deu no partido foron situacións que nos prejudicaron, tanto en sorte como ocasións fallidas e todo. O resultado, a verdade que podía ser moito mellor. Tivemos numerables ocasións na primeira parte, era clave poñerse con 2-0, pero só logramos meter un gol. Despois na segunda parte vimos algo dominados e empezamos a meter un pouco atrás na última parte do encontro, e ao final nunha acción aislada, que é un balón ali na área, e conseguiron materializar o gol que nos empatou e que nos fixo bastante daño, a verdade, porque era un partido para ganar e conseguir os 3 puntos e conseguir a permanencia xa case definitiva. Bueno, levades unha racha moi boa, agora tedes aí un pequeno bache. Sí, é verdade que agora últimamente está nos costando moito, non? Pero, bueno, os últimos 2 partidos, a verdade é que merecemos ganar, tuvamos ocasións para meter e ganar o partido bastante con soltura. Pero agora temos que centrarnos e seguir traballando, que non conseguimos os puntos aínda necesarios e hai que conseguilos como sexa. Estánse creando ocasións e iso é a parte boa, non? Que por lo menos témolas e xerámolas. Agora só falta que entre unha vez por todas consigamos os puntos necesarios. Agora teñen 2 xornadas de descanso que serán moi importantes para preparar o seguinte encontro que xogarán na Guardia. Sacar os 3 puntos e conseguir, se che digo, a permanencia dunha vez por todas que estáse resistindo, e é importante para non verse ao final agobiados e presionados, que non ao fin e ao cabo, ao final non te deixa facer o teu xogo. Bueno, son cantas vitorias vos farían falta para chegar a esa permanencia? Pois confiamos en que dos 7 partidos que quedan, pois ganando 2 deberían chegar. O que pasa é que, claro, non queremos esperar hasta o final, que despois podense ver momentos malos así que a presión, e non preferimos canto antes deixar o traballo feito. Xa te digo, estas 2 semanas centrarnos para conseguir os 3 primeiros puntos xa no seguinte partido, que nos valan para darnos un salto na clasificación. Por outra banda, o xuvenil B xa rematou a Liga e está en plena competición copeira. Falamos co adestrador que nos fixo unha valoración desta tempada e, como non, tamén falamos da Copa, na que os chantadinos van de líderes. Bueno, pois da Liga, pois as conclusións que saco son positivas, porque empezamos dunha maneira pois non tan boa en canto a resultados. Sí que éramos competitivos, pero bueno, só acabamos 8 puntos na primeira volta. En cambio, na segunda, pois o equipo asentouse máis, empezamos a ir hacia arriba e fixemos números de ascenso, a verdad. Fixemos 19 puntos e acabamos ao final na 8ª posición, e hai que estar pois moi contentos. Levamos unha dinámica moi positiva agora. Bueno, agora empezastes a Copa e que mellor que arranque que este, 2 vitorias e un empate. Sí, a verdade é que sí, a verdade é que a Copa, como eu dixen ao principio, pois o objetivo é pasar entre os 2 primeiros para xogar pois as semifinales contra outro grupo. Hai 2 grupos de 8 e pasan os 2 primeiros de cada grupo. Entonces, pois, para eso vamos a pelear. E como eu dixen a eles, pois hai que seguir na mesma dinámica da Liga, é dicir, xogando igual, entrenando fuerte para alcanzar o objetivo. E a verdade é que o estamos conseguindo, porque levamos 3 xornadas, empatamos no campo dos favoritos, e levamos 2 partidos aquí na casa onde sacamos 2 vitorias e aparte pois bastante abultadas. Entón hai que seguir así. Bueno, vades líderes, non? Vamos de primeiros, empatados a puntos co Arrabaldo, e agora este xogo vamos a Maside, e que a idea é ter os 3 puntos para seguir aí arriba, non nos podemos baixar hasta o final. Pois moita sorte. Gracias.